Para cambiar o contrasinar danos a conta de correo corporativo accederemos a www.edu.xunta.es/contausuario. Unha vez en conta usuario, premeremos no botón Entrar da parte superior dereita da pantalla. Identificaremos con noso usuario en @edu.xunta.es e con noso contrasinal actual. Pulsamos agora no punto contrasinal 4.1 Modificar. Debemos cubrir o noso contrasinal actual e definir un novo con 8 caracteres como mínimo, mayúsculas, minúsculas e números e que se diferencie dos 5 últimos como mínimo en 3 caracteres. Poderemos comprobar que está ben cuberto e repetido no cadro ver. Se todo vai ben, aparecerá unha mensaxe en verde cual enda operación realizada con éxito e non teremos que volver a cubrir datos no formulario inferior. Existe outra maneira de facelo sen identificarse como primeiro paso. Pulsamos no punto contrasinal 4.1 Modificar, seleccionamos outros fins e ao continuar seleccionamos Recordo o meu contrasinal. Ao pulsar en continuar recondúcenos á páxina de autenticación, comezando así o proceso explicado neste vídeo.